Menina poeta da cidade alta. O Día das Letras Galegas é unha data consagrada á exaltación e promoción da nosa lingua e da nosa literatura. Celébrase 17 de maio en homenaxe á data da publicación do primeiro libro en galego de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, 17 de maio de 1863. Rosalía de Castro foi a primeira homenaxeada 100 anos máis tarde, en 1963. Este ano, a escritora homenaxeada é Luisa Villalta. Para celebralo, fixemos un conto cooperativo sobre a súa vida que agardamos que vos guste. Luisa Villalta naceu o 15 de xullo de 1957 na Coruña. Os seus pais eran Rafael e María e a súa irmá Susana. Estudou no Colexio das Xosefinas e o bacharelato no Instituto Eusebio da Garda. Foi titulada superior en violín. Un grupo de folk chamado Escaíno. Formou parte da Orquesta de Santiago de Compostela e da Sobe Orquesta de Galicia. Licenciouse en Filoloxía Hispánica na subsección de Galego-Portugués. En 1988 aprobou as oposicións para docente secundaria de Lingua e Literatura Galega. Foi profesora en 3 centros da Coruña, IES Isaac Díaz Pardo de Sada, IES Xoseira Vilas en Perillo e IES de Canido en Ferrol. A súa primeira publicación foi a obra de teatro Concerto para un home só, en 1989, editada por Cadernos da Escola Dramática Galega, que publicará 2 obras máis, O representante e O paseo das esfinxes. Colaborou en numerosas publicacións galegas, A Nosa Terra, Mancomún, Grial, Luces de Galiza, con artigos que nos expresaba a súa opinión crítica sobre aspectos da realidade galega, como a defensas do noso idioma e dos dereitos e liberdades do noso pobo. A poesía foi o xénero literario que máis traballou. Na súa primeira obra, Música Reservada, de 1991, unha das súas grandes paixóns, a música e a poesía. Outros poemarios son Ruído, Rota o interior do ollo e En concreto. Tamén traballou a narrativa na que foi premiada polo relato A taberna do holandés. No seu seguinte libro, Silencio, ensaiamos, aparecen 13 relatos coa música como tema central. En Teoría de xogos, narra as sensacións de 5 personaxes galegos coa realidade. En As chaves do tempo, ambientada en Galiza, aparece o rei Arturo e o mago Merlín. Colaborou con entidades que defendían o noso idioma e formou parte da Asociación de Escritores en Lingua Galega e da Mesa pola Normalización Lingüística. Faleceu o 6 de marzo de 2004 aos 46 anos de meninxite. En memoria da figura e obra de Luisa e pola súa loita a prol da igualdade e o apoderamento das mulleres. A Área de Igualdade da Deputación da Coruña convoca o premio Luisa Villalta a proxectos pola igualdade. O Concello da Coruña tamén puxo na súa memoria a rúa do barrio de Matogrande, o nome de Rúa Luisa Villalta. Poema Estación, do seu libro En concreto. Onde nós nunca pasan os trens. Só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós. A nosa última estación. O noso amor definitivo. Así podemos marchar. No único sentido posible. Ou esperar o avalo dos viaxeiros, para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrasando as bambolinas do mundo. Onde nós non hai nunca outro destino. Que ser un anónimo fin. Ou un glorioso comezo. Máis alá. Máis alá do somente mar. E a incertidumbre da luz. O extremo. O abismo. O espello detido de nós. Poema de música reservada. Andei por Santiago. Pisando estrelas. Na noite. Que as rúas devolveron. Con luces e clamores. Secretos. Na noite. Andei por Compostela. Coa pel das pedras orceladas. A rúa das hortas, onde descansan os arcanos. Na noite. E cos barrocos e fidalgos. Tocaron os tambores. Nas luces das xanelas. Casas reais e as grandes laxes. Como balsas nas correntes. Cara adiante. Na noite, un cantigar de fontes. Nas rúas embozadas. Que espadan entre sí. Rúa Nova e Rúa do Vilar. Como 2 brazos amigos que se apertan no toural. Pisando estrelas, subo as pratarinas. Quintana arriba, paro e miro. O ceo peneira os ocos das esquinas. E a Barreguela, a alba absorta ainda.
do mar dorzal. Eu son a boca que te invoca, ti és muller sol, a chama que aínda acende o ceo, a Luísa Villalta da cidade alta.